O BNG alerta sobre a situación do sector marisqueiro na ría de Muros e Noia, afectado pola baixa salinidade das augas e a perda de produtividade. A falta de medidas por parte da Xunta, segundo afirman, pon en risco miles de postos de traballo e a economía da comarca. A preocupación faise latente na provincia galega. O Bloque Nacionalista Galego vende a alertar e expoñer a situación crítica do sector marisqueiro na ría de Muros e Noia, afectada pola baixa produtividade e pola caída de salinidade das augas. Estamos, unha vez máis, preocupados, como toda a poboación desta comarca, ao respecto do sector marisqueiro por a baixa produtividade que teñen as nosas rías, pero este ano agravada, unha vez máis, por a baixa salinidade. As portavoces denuncian que as recentes choivas e o aumento do caudal de auga doce nos encoros crean condicións desfavorables para berberechos, ameixas e outros moluscos. Estas choivas, que cada vez son máis recurrentes, o que convirten é o espazo onde que se teñen que criar os berberechos, as ameixas e todo o que nos dá riqueza nesta ría en unhas condicións desfavorables para a cría do molusco. Polo tanto, hai unha mortandade, según están dicindo as cofradías, de máis do 70%. Vimos estes días as praias cheas de berberecho morto. O BNG insiste en que a Xunta de Galicia debería tomar medidas inmediatas, xa que os problemas do sector repercuten en toda a economía local. É o sustento e o sector económico de toda a comarca, porque non esquezamos que o beneficio da produción do marisqueo para a xente que se dedica a eso profesionalmente tamén repercute no resto do comercio da zona. Lembran ademais que durante anos presentaron iniciativas parlamentarias sen que o goberno autonómico actuase. En todo este tempo, o Bloque Nacionalista Galego, tamén o propio sector, levou múltiples iniciativas ao Parlamento Galego, incluso algunha foi votada por unanimidade, pero logo quen ten que executar os acordos, que é o Goberno da Xunta de Galicia, pois non moveu o papel do queixón. Entre as propostas reiteradas, destacan a necesidade de regulación nos baleirados de encoros, seguros colectivos de perda de produtividade e sementeiras suficientes para a reposición de moluscos. Pois a isto, por exemplo, a estas tres cuestións e a moitas máis, nos referimos cando falamos de que a Xunta de Galiza tiña que ter actuado no sentido de fortalecer e de previr precisamente que agora estivésemos de novo na situación na que estamos. O BNG conclúe que, de non actuar, miles de familias mariscadoras e a economía da comarca seguirán en risco.